Decía que arrancamos con un importante acordo para seguir mellorando as instalacións que os campus galegos ponen a disposición dos alumnos e dos traballadores. A Xunta aprobou no ano 2023 un plan de infraestructuras universitarias dotada con 40 millóns de euros que prevé mobilizar 100 millóns de euros ata o ano 2026. Coas achegas anuais a través de convenios a cada universidade para apoialas na mellora das facultades e nos centros de investigación ou tamén axudas que se suman ás cuantías que cada ano reciben o abeiro do Plan de Financiamento 2022-2026. Seguimos avanzando neste obxectivo e o Consello hoxe acordou inxetar outros 7,2 millóns de euros ás universidades de Santiago e de Vigo para avanzar na renovación e na modernización dos seus edificios. A Universidade de Santiago recibirá este ano 4,1 millóns de euros que irán en exclusiva para a construción dunha nova facultade de farmacia. Este centro formará parte da nova Cidade da Saúde, que tamén acollerá a Facultade de Enfermería e un espazo de investigación. Con esta nova aportación, a Universidade de Santiago, a achega da Xunta USC, o abeiro deste plan, chega xa nestes momentos os 12 millóns de euros. Con eles, a Universidade realizou obras xa na mellora da Facultade de Medicina ou na rehabilitación da de Química. E no caso da Universidade de Vigo, recibirá máis de 3,1 millóns de euros que irán a dous proxectos. Avanzar na construción da Escola de Enxeñería Aeronáutica do Espazo, no campus de Ourense, e a rehabilitar o edificio Siemens na ETEA para convertelo nun centro de investigación mariña. Deste xeito, as achegas que se levan feito a Universidade de Vigo se elevan aos 9,3 millóns de euros dentro deste plan de infraestructuras.